Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que lles gusta saber da vida dos demais. Para vos vai este programa. E como xa prometemos a semana pasada, hoxe vimos cargados de enerxías, prometo que non tomamos Red Bull ningún. Irinllega. O programa mola máis antes de empezar, porque estamos toleando aquí. Pero como prometín a semana pasada, vai haber consultorio Meque Meque, como debía ser, e como debe ser cada tempada ao finalizar, pois prestamos os nosos servizos psicolóxicos efectivamente. para resolver as vosas dúbidas. E que mellor para resolver dúbidas que Lidia Veiga. Hola. Bueno, hoxe imos a resolver unha de consultas. Que raro se me fai que non digas Miguel. Sigo sin superalo, perdona. Pero é como Lidia Veiga e Miguel e Martín Reilés. Pero sí, prometemos a semana pasada que íbamos a resolver moitas consultas. Sí. E bueno, chegaron un lote. Un cento. O que pasa é que só vamos a facer pues, unha cuantas, o que nos dé a vida. Publicamos dúas veces a historia esta de deixar as cousas porque había unha de xente que non collían dentro da historia. Nada. Chegou un momento que dixo, non se pode, non aceptamos máis consultas. Mira, a ver, agora tamén che unha cousa. Aquí estamos en confianza nos dous solos. Hai que dicirlle á xente cal foi a nosa táctica, en parte, por si non chegaban, que despois chegaron. Sí, despois chegaron. Pero a idea foi... Bueno, a idea foi... Eu dixenlle, non te preocupes, que che fago un consultorio a ti e ti un consultorio a min. E Carlos o que se imaginou foi que podíamos mandar nós unhos audios fingindo ser unha persona que non somos pa ter alguén ao que nos responder. É dicir, a nós mesmos. Existe algo máis meque que esa patochada? Porque eu creo que non. Ni Dios enviou un maldito audio nese momento. A xente costa, os audios costalle. Sí. Despois sí, temos audios. No, é totalmente reais, Moi ben, moi ben. É dicir, non son invents nosos de que nós realmente finximos. No. A xente mandou audios, pero tardaron. Bueno. Deixaron as cousas por último momento. Así que, bueno, non pasa nada. A ver, eu entendo. Pero grazas, as que participastedes, muchísimas gracias por confiar en nós. É a verdade que sin os Meque Meque, o exército Meque Meque non sería exército. Un exército con dúas persoas non vai a ningún lado. A ver, ser foi como empezou, Sí, a verdade que sí. Empezaron aí pouquinho. Pero, claro. Pois se queres arrancamos xa co consultorio Meque Meque. Pero xa, así, de pleno, Viña, zas. Pa. É que mellor que comezar Meque Meque cun propio audio para resolver unha dúbida de un Meque Meque pois que sinte que pode facerlle mal ao mundo. A ver, eu teño un dilema, e é que a xente cando vai co coche por aí adiante e atopa un inepto volante sempre di que se están regalando os carnés nos quelos, que a xente que non sabe conducir que non debería coller un coche nunca, que a xente moi inútil, que é un perigo público, tal, vale. Ese perigo público son eu en potencia, porque eu ainda non teño o carné, non quero sacalo porque teño pánico os coches, non me gusta, non me chama, pero é unha necesidade. E a xente sempre che di, joe, que vergonza que non saco o carné, tens que sacalo, pero eu sei que non quero sacalo, sei que non me gusta, pero é unha necesidade. E logo sei que cando o teña e vai por aí co coche por aí adiante, me vai dicir a xente, mira, es inútil, se estivera mellor na casa, quieto. Entón, claro, o meu debate é non quero, pero obrígame, pero logo cando xa o teña, xa me... socorro. É unha persoa que está pasando mal. O final é bastante icónico, teño que decir. Vamos a poñerlle un nombre aleatorio para poder dirigirnos a él. Meque Meque 1. Meque Meque 1, así, como moi original de repente, ¿no? Sí, usuario... Usuario primeiro que contestou ao asunto cun audio. A ver, que facemos? É duro. É duro que? Porque é unha necesidade de ter o coche, sobre todo neste país. Depende. Eu conozo xente que non ten coche e vive tranquilamente e dá feito a súa vida moi bien sin coche. Donde vive esas persoas? Vive en Vigo e además traballa na farándula. Con eso dixo todo. E apaña super ben co transporte público, ollo, e con axudas varias de, oye, vas pa lá, pois veña, vou contigo. Pero vive en Madrid e durme en Vigo. No, vive en Vigo e durme en Vigo.
En serio, dá feito? Sí, dá feito. E traballa como a Dios, Pois iba a recomendar a este Meque que mandara unha iniciativa á Consellería de Interior nosa ou algo para que melloraran o transporte público, pero... A ver, esa sería unha resposta moi razonable, pero por outra parte eu digo, vai a mellorar a túa calidade de vida? Sí, eu diría pa diante. Si ti estás convencido, porque creo que estás máis convencido do que pensas, de que non queres sacar o carné, non o saques. Si é por vagancia, tío, non seas tan puto vago, saca o carné, porque eso a mellor dache facilidades na vida, fai que teñas máis tempo para rascar a perrecha, ou no teu caso nabo. Entonces, claro, me refiero... Sí, ou se o que ten medo, porque moita xente o que ten medo de conducir é que vai rápido o coche. Sabes? Que No, pero ese ten pinta de que asume que vai ser moi kamikaze de Dios, Claro. Creo que non lle dá medo, todo o contrario. Eu recomendolle que pica pedree o coche. Pica pedré, que saca os pés por debaixo. Sí, como os pica piedra. Eu así non pode fallar. Está tan concentrado en mover o coche que Bueno, non o vai facer mal. Non me parece mal, teño que dicir. Non gastas en gasolina. Ahora, ITV o coche non che pasa así. Bueno, ti crees que non lle pasará? Home, Ese burato aí no medio... E non sei hasta que punto chegará máis rápido aos sitios. Eu casi prefería o transporte público, mira que che digo. Pero eu fixome Pedro Picapedra e movíamos rápido os pés. Fixéchete de Pedro Picapiedra? Sí. Con que? Non, que me fixei. Entendí que te fixeches nalgún momento. Bueno, algunha Que vez... abriche o coche polo medio. Algunha vez fomos sempre Pedro Picapedra. Ti nunca te veches que empurrar o teu coche. Bueno, no, o meu coche non, pero así de outras persoas sí, claro. Ese momentos Picapedra mola. Bueno. Aí sinteste forte. Dices, Sítese poderosa. son capaz de mover un coche. E porque sabes que o coche non é nada sin ti. Sí. Que tóxica é a vida, Que tóxica é a vida. No es nadie sin Pero ti. en Meque número 1, ti és máis que un coche ou un carné de conducir. Así que, se queres non sacar o coche, non sacar o coche. Es unha motocicleta, un bispino. Oye, home, non sei de que traballas, nin se che é moi necesario, pero agora os monopatines ou as bicicletas eléctricas Exacto. están cotizadísimas, carísimas, pero son potenciales axudadoras para a túa situación. E tamén para ser kamikaze. Tamén. Os patinetes Mira, cargos outro no día, demo, iso é verdade, mando desde aquí un saludiño a todas esas personas que andan co puñetero patinete polo medio das aceras como se fora deles. Lo siento mucho, pero no. As aceras son pospios. Pero eso non é un saudiño, eso é unha ameaza. Eso é un reterviento. É unha advertencia. Pero é un saúdo meque-meque. É un saúdo meque-meque. O que pasa é que non pode ser por encima en dirección contraria, non me jodas. Vai polo menos na dirección na que vou eu. Porque así, pois controlas, pero a ti venche de frente un patinete e por encima son burra. Porque me apartei. E despois sentíme fatal por apartar. Dixen, tiña que me quedar no sitio, que me atropellaras e despois levar a paja. Quedar coxa pon ano. Eso non pode ser máis meque-meque, Home, o de por favor. tirarse diante dos patinetes. No, é que non pode ser. O patinete ten que ir por onde ten que ir o patinete. Xa está. Por Hombre, a estrada. É máis nunha acera tan transitada como é a de Santiago de Chile. Home, no. Pois sí. Pois sí, hombre, que Que se loco. me enfado e por algo. Xa te dixen outro día, teño paciencia. Pero hasta un punto, Hasta un punto. Quen te vería ti? Agitándose un puño. O que pasa é que o mellor este tamén é kamikaze igual co patinete. Bueno, Cheirame a obvio, min que sí. Vai, fai o que che saia de aí abaixo. O consultorio non che acaba de servir de nada. Consulta número 2. Esta teño que lela porque me lo mandaron por escrito. A ver. Pon voz dun personaje. Radio Galega Música. Vou poñer de Radio Galega Música. Ese dase che ben, o ponte uno que te faga sentir vergoñento. E bueno, pues agora son un Erasmus que veo aquí a facer un Erasmus de Cannes. Son moi amigo de Oliver Lash. Ven moito por Cannes, por eso digo. Tal como é o mundo hoxe en día, como facer para ter ganas de rete cada mañá? De rete? É que non pronuncio a R. De rierte. Errete, revolto de retes. Erguerte. De erguer. De erguerte. Oui. De levantarte da cama. Levantarte, errete. De rete de... Dar un chimpo. De club del rete, ¿no? Dar un chimpo da cama e saltar ao chan. Eso, como está o mundo? Está o mundo fatal. Fatal. Que nos pode, ou que recomendacións podemos dar aos meque para erguerte pola mañá? Escoitar o podcast, sobre todo eso. Principalmente, e despois, vos vistes algunha vez Wallace e Gromit? No. Nunca, moi mal. Isto é... Ni me soa ese. O sea, son referentes. Meque número 2. Dende aquí digoche, mírate Wallace e Gromit, porque Wallace é un personaje ao que lle costa moito erguerse pola mañá e ten unha trebellada feita na casa
a través de inventos que el fai para non ter que levantarse el, sino que hai como que de repente unha pelota lle dá unha sartén e a sartén activa un dispositivo para que a cama se lle poña dereita e el baixa por un burato para baixo e ten un trebello que o viste que non fai falta nin... E polo menos... que chulo. Claro, non tes ganas de erguerte, pero se tes toda esa trebellada, ergues as narices e non che costa tanto. E prepara o café, seguramente, e todo eso. Ou, si tes a túa nai na casa e dá por culo, tamén vale. Aí xa che digo que te ergues sí ou sí, a narices. Un bo aspirador ás 9 da mañá, De repente, agradecese, con sí. resaca. Ou ás 9 da mañá tamén toca os milindroques, Claro. Non, pero eu penso que sí. Mírate Wallace e Gromit. Aí cho deixo. Polo menos, se non che sirve de nada, levaste unha boa... Porque teñen varias películas, e en todas as películas Wallace ten diferentes maneiras de levantarse, porque lle costa. Quéreme soar, mira o que che digo. Home, como che vais a Quéreme Wallace e soar. Gromit? Que son a máis conocida, a película máis conocida é na que van pa a Luna. E a Luna é un queixo, porque lle encanta o queixo. Pero de que século estamos falando? Do 19. Que dices? A ver, hombre, que isto é do 2000. Teñen un montón de películas, tedelas en Netflix. En Buscade serio? Wallace e Gromit. Son, o sea, es que son... Pero a xente son fai un unhas can cousas e un moi tipo... guai. Hai un can. O can é a cabeza pensante, pero non parlante, e o tipo é a cabeza non pensante, pero parlante. Entonces está moi interesante. Pero son humanos. O tipo... El no. Ah, no. É feito Con plastilina. É plastilina. Xa sabemos que é un mítico. É un mítico, claro. Pero que te dixen Wallace e Gromit. Claro. Pero di, os de plastilina. Os de plastilina, pois son os de plastilina. Pois mírate os de plastilina, porque está moi guai. Que son esa xente que tamén fixo Chicken. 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 Revolución en la granja. Eso. Sí, Chicken efectivamente. Run, Chicken Run. Ese es. As Efectivamente. galiñas que corren. Eso é. Vale, pois se queres continuamos. Veña, dalle. Consulta número 3. Os polvos teñen conciencia de clase? Eu creo que se te deitas cun facha, no. A ver. Tutum. No, un segundo, porque eu aquí estaba me imaginando Que te imaginaches? a un pulpo. Sí. A esa pregunta. Claro. Ah, vale. Eu leveino por outro lado, pero... Vale, ahora entendo. Os polvos teñen- Quen carallo preguntou isto? Esa é a miña pregunta. Os polvos teñen conciencia de clase? Sí. Ti dis? Sí. Porque levantan moitos puños. Porque che digo eu, claro, en relación a quen a outros polvos ou outros animales marítimos. No, ten que ser entre polvos. Entre polvos. Claro, porque senón sería algo especista. Oi, pois xa che digo eu que aquí a xente no mar agora xa morreu, pero Pulpo Paul es de los máis Un cotizados, referente. é un referente, entonces ao final aí xa se genera unha conciencia de clase, porque ese pulpo incluso fixo que a comunidade humana estuvera pendiente dun animal. Pero loita de clase, en plan, que teña conciencia de clase. De repente ese pulpo non o mandaron pa o mar outra vez, claro, ese é o problema, pero se o mandaran pa o mar outra vez xa che digo que había conciencia de clase aí, Imagínate unha revolución de polvos. Por que se revolucionarían uns polvos? Porque son moi intelixentes. Sí que son, Sabes que non se pode facer piscifactorías de polvos? Porque escapan. No, porque saben que están presos e se suicidan. Que me estás contando? Cómense a si mesmos. Empezanse a comer e Vacílasme. mátanse. Non é broma. Hostia, Son tan intelixentes que saben que están presos e din, pero que merda esta vida esta? Mira, pois outro E se referente dun pulpo que eu levo no meu corazón, que é o de Buscando a Dory. matan. Pensei Referente. que ibas a decir o de... O que comín este domingo na feira. No, o que cantaba no xamarín, o... Martín, sabes cal é? O de... In the China, in the China... Pulpiño de Viascón. Ah, non cheguei a tan alá, No. Sabes quen é? No. No. Wallace é o Gromit este sabía. É o Gromit, é o- fala é o- con É o propiedade. pulpiño de non sei onde. Non sei quen era. Ai, que pena non ter internet para meter agora a canción. Pero bueno, Non saltaría pasa o nada, copyright. despois ao acabar mirámola. A quen era o teu referente O polvolístico? polvo de Buscando a Dory. Porque ademais ten un arco emocional importante, porque o pobre está ali metido. É verdade. O sea, o rollo é que todos queren salir do acuario, pero el quere irse a un acuario. E o pobre está máis solo que solo, e de repente, gracias a Dory, pues descubre que non está tan solo. El quere ir ao mar. Sí, no. Sí. No, el quere ir a un acuario de puta madre. No. Sí, no. por eso lle quere roubar a aletita, o sea, a etiqueta, Dis. a Dory da aleta. Hombre, por supuesto, que a tristeza dese pulpo é que el quere marchar
están en cuarentena. Sí, Entonces sí. de cuarentena sales ou ao mar ou levan a un sitio onde van os peixes que O están... aquarium. Pa Palmala tamén e tal. Pois claro. Pois ese polvo é un grandísimo referente. Buah, que ganas me metiches ahora de ver Buscando a Mirade, Dory. Buscando a Dory eu oso de decir que é mellor que Buscando a Nemo. Pode ser. O intra, o como empeza. Como empeza? A min pome triste xa. Es que empeza que che toca a patatita xa, aí con Dory falando. Let me swimming, let me swimming. Sigue nadando, sigue nadando. Ay, qué triste. Vamos a continuar. Que se non me salvo. Bueno, conciencia de clase, sí, correcto. Continuamos. Temos unha consulta tamén en audio, a consulta número 4 que nos la fan chegar dende... Que ilusión escoitar as vosas voces. Dende Xavestre. Ola, parroquia. Entre guerras, olas de calor, inteligencias artificiais varias e políticos que parecen saídos dun bo capítulo de Pratos Combinados, pois levo dándolle voltas ao fin do mundo uns días. Aquí vai unha preguntiña. En que sitio de Galicia escolleríades para esperar o fin do mundo? Eu creo que a Illa da Lousa me gustaría bastante. Este tema xa se tratou no Exército Mequemeque. Pero non de sitio concreto, localización. Sí, eu dixen ese sitio. Dixeches a Illa da Rousa? Dixen ella. E por qué? Porque é unha illa. Non entendo. Non Porque, entendo. imagínate, Que che fai pensar que o fin do mundo aí vai ser mellor? apocalipsis zombie, Apocalipsis. a non ser que sepan nadar. Imagínate, uns zombies que naden moi ben. Aí te Pero jodes. esta rapaza está dicindo aleatoriamente o fin do mundo. Ti non sabes que efectos secundarios ten unha bomba nuclear. Obvio somos zombies. Pero a ver... E se lles alblanqueas a todo o mundo, jodinte. Claro, aí jodesme. Claro. Despois, outro sitio que eu tamén vexo moi ben é Lugo. A Mariña de Lugo, de repente. No, Lugo City. Lugo City, pola muralla. Pola muralla. E quen che di que non teñen poderes trepadores é a tomar por culo a muralla. Sí, pero estamos falando de apocalipsis zombie. Podemos cambiar de apocalipsis. Claro, pero isto é fin de mundo Sí, aleatorio. isto imaginemos unha guerra. Eu diría... Ou un cambio climático heavy. Mira, eu vou me atrever a dicirche un sitio, porque agora, pois, a cooperativa do queixo Arzúa xa non está en Arzúa, pero a del Galmesano, sí. Entonces, quizás, me quedaría dentro da... donde están os queixos todos, o que ven sendo Galmesano. Gústame. Que sí, porque eu creo que é un sitio que nadie iría. Como que non che acorda. Os ratos. Os ratos, Sí. claro, pero é como... Quedan Arzúa, Un queixo que dura. ao lado. Podrías comer durante moitísimo tempo. Obviamente. Que boa. Obviamente ten unha caducidade potente, sabes? Imaginaste que dentro de 2 semanas hai unha guerra. Pensei que decir, dentro de 2 semanas chámanos os de Galmesano para patrocinarnos que temporada sería? Quinta. A quinta temporada. Ojalá. No, pero Aí o que deixamos. haxa aí un Cristo de la hostia. Ti te vais a refugiar realmente ali a nave de Galmesano. Sí. E esa xente dentro, mira, escoitei o podcast e non me pareceu tan mala idea. E todo o mundo ali con tienditas de campaña, rodeados de Galmesano, facendo Rascando iglús de Galmesano. Eso sería increíble. O sea, é dicir, un pouco de pasta, rayas parmesano. De repente, parmesano, rayas un pouco de pasta. Terías pa todo, sabe? Pa comer todo tipo de cuestións. Porque o galmesano entralle ben a calquera. Sí. E vai ben con calquera plato. E podes rillalo cos incisivos. E ali hai auga. Porque para facer queixo necesitase moita auga. E pasa o río, non? Tedes un río ao lado. E xusto aí non. Bueno, pero non pasa nada. Pero ali un pouco máis para baixo si pasa un río. Queda ao lado da casa da miña abuela, por exemplo. O sea, está o sitio concreto que elegiría eu serían as naves de Galmesano. Pois pareceme un A sitio cooperativa. idóneo. Sí, verdad? E ti sigues cada Illa da Rousa. Hai que velo. Hai que ver cal é a crise. Pero hai podcast de la hostia explicándoche estas movidas, Por nada, tereime que poñer un pouco prepper. Brutais. Encántame, porque Lidia Veiga está me mandando ahora whatsapps. Como che vai estar Está mandando vendo? Lidia Veiga? Está lo vendo, É porque che está mandando Estás Lidia loquísima Veiga ahora, WhatsApps. estás rayándote, A quen lle tes posto Lidia Veiga que non son eu no teu É teléfono? que a túa foto. É que a miña foto. Cheganche tarde porque hai unha mierda de cobertura aquí no me que rocho, non? Este sí que é un bo sitio para gochar. Este sitio é unha merda. Martín acaba de decir, evidentemente. Mira, se hai unha crise ecolóxica, ambiental, guerra, abrimos as portas do Mequerrocho e todo o mundo para dentro. As 20 persoas que collamos aquí dentro. 20 pareceme moito dicir, Carlos?
Damos aguantado unha eternidade aquí metidas. O que ven sendo ventilación, Non hai. Hai a mínima para facer un programa de 40 minutos. Despois isto tufa e morremos Impresionante. asfixiados. Porque aparte, como vos mequemeques, non nos duchamos, non nos aseamos. Polo tanto, a cousa tercia é así. Velas hai. Velas hai, porque ten un problema ca limpieza esta e cos olores e con Ora, outras mira, cosas. en canto deixemos de gravar, vou pasar unha fregonazo a este local. E o ben que che vais sentar? Ño. Ño. Deixar o chan limpo é unha cousa, é unha gozada. Mira, o único que non me acordaría a min nunha apocalipsis de calquer tipo sería limpar. Carlos, o primeiro. Sí, levaría cache 7. Lejía. Buaf. Total. Pa cheirar ben, Claro. por lo menos. Ante todo. Consulta número 5. Isto posiblemente das máis do que máis os mequemeques se preguntan. No, Miguel está solteiro. Xa vos dixemos moitas veces. Os subvenciona Perro Sanxe? Mira, vou ser totalmente sincero. Cric, cric. Tardamos 4 anos para gañar. Os youtubeiras, non che digo eu o que tardamos para gañar unha subvención. Que non gañamos ningún. Mira, pero aquí conta tamén cos cartos do youtubeiras xa se foron a tomar por santísimo culo. Eso Mira. es así. Presentar a subvención presentouse. Non gañamos nada. É verdad. Nada. Agora acabome de recordar a... Nada. Que me acabo de recordar... A Gloria Sindra. No, Ah, vale. a Ábalos. Ah, vale. No tengo nada. Nada ni a nadie. Referentes Pulpo Pol y Ábalos. Están por aí. No tengo ni secretaria, ni chofer, a nada. Que fora tristísimo, porque a xente non o sabe, pero esta xente quitas o chofer e E se va morre. la mierda, se va la mierda. A Fraga pasou igual, e tuvo trauma con quedar sin chofer. Acábalo de contar como se foras a súa neta. Tuvo trauma. Chegaba o domingo ás comidas... A ver, bueno, estásme vacilando co da... afligido. Espera, estásme vacilando co da neta. Tú sabes que eu fago na hora de derivarne da neta derivarne? Que di? E que xusto entro Tienes a bandeira. entro a falar co meu abuelo no momento no que di xa non tiña chofer, non tiña nada. En serio? Claro, por supuesto. Que forte. Eu penso que era esa bandeira. E a Aznar le importou una mierda bloquear un asiento en la cámara alta, porque finalmente la cámara alta no es más que una cámara de segunda. Sí. Pues xa está. Seguinte pregunta. E cal era a pregunta? Se nos subvencionaba Perro Sanxe. No, punto, acabouse e ao millor, ojalá, vámonos de decir así, ojalá nos subvencione. Estamos abertos a patrocinios de Galmesano u outros e a maiores Unhas boas subvencións. a unha boa subvención de repente. Poñeo aquí Ministerio do Interior ao momento. Claro, hashtag Xunta de Galicia. E as gaitas... Que ben feito está eso, Totalmente. Teño que dicir que aí houve unha mente pensante a nivel produción musical importante, pero ten gancho. Eu recoñecín que a primeira vez que os coitei, ao final de un vídeo da Xunta, dixen pareceme unha jodida brutalidade o que fixeron Coiro e jódeme coiro de pita. que o fixaran xa. Coiro de pita. E que non se fixara despois. Totalmente. Cando non goberna. É verdad, tes razón. Dixen, doume rabia de que fixe a persoa que está encargada de facer eso fixo ben. Moi ben. Xuntou aí todo. Non sabemos quen eres, pero se nos estás vendo, Fixeches un bo olto. traballo. Efectivamente, punto, acabouse, sin color. Despois do anuncio do Gadis, o primeiro, evidentemente, eso posiblemente se mellor. Veña, pregunta, consulta número 6. Veña, a ver. Para cando a Mariña provincia propia? Claro, es que a persona que che podría responder a isto non se atopa nestes momentos entre nós. Bueno, el tampouco representa moito a Mariña. Bueno, pero mellor que Tamén nós, cho digo. hostia, non temos ni puta idea da Mariña. Ti cantas veces tú veches na Mariña? Abondo. Abondo. Hombre, El ojo. por cantidad de ali. Antía, es da Mariña. Claro. Pero esta pregunta que na podría resolver mellor é Nuno, que estuvo outro día. A mellor por eso vale. hubo moita xente que se sentiu moi identificada con Nuno, Con Nuno. E con todo o que decía. E decían que se sentían totalmente identificados de fallar tamén todas as preguntas que se lle fixo. Eu son da Mariña e tampouco acertei ninguna. A ver, é a mítica tamén, ao mellor, no? De que? De non acertar cousas que supuestamente son evidentes. Claro, Depende, depende. Ti cheiraches todos os queixos.
Eso é verdad. E aí lucicheste. É verdad. Tamén acabaría a miña existencia vital no medio a medio dunha cooperativa de queixos. Tamén ten ao mellor, é dicir, cada un co seu, non? Consulta número 7. Canto tempo levamos a todo isto? Porque ao mellor imos mal de tempo ou imos ben? 25 Imos minutos. fatal de Imos tempo. fatal de tempo. A ver. Imos ter que deixar polo menos 30 No, horas. damoslle flash. Imos ter que facer unhas poucas porque non nos Claro, dá tempo a máis. chico, non podedes enviarnos tanta Claro, mierda, sinceramente. Aquí somos dous para responder. Cantas preguntas, Carlos? Polo menos hai 47. Virgen É Santísima. que non dou abasto aquí lendo, Claro. Veña, va. Consulta número 7. O contrato con Satán para gañar o Youtubeiras firmástelo cun boli Bic laranxa ou Bic cristal? Mira, non me acordo, pero eu creo que incluso podemos chegar a firmar co bolígrafo que roubamos de Ame Radio. Non abras ese baúl de mierda, Lidia Veiga. No, con ningún dos dous. Firmámoslo aquí co pilot que ten Carlos na mão. Sí. É pilot, é verdad. Hombre, nós non somos de Vic. É verdad. Que vos credes? Nós somos de pilot. Somos, vamos, A min dábame moita grima o pilot ca punta super delgada. Non me gusta nada. Ca fina. Non me gusta nada. xa ves, eu son desas, tío. Odio ese Bueno, pilot. non son de pilot, eu son de extraeder. Eh, Está algo. ¡Ah! Pinchou unha cámara. Pinchou unha cámara. Adiós. Funciona? Sí. Vale. Bueno, pois xa está. Confianza máxima. A preocupación de Carlos é que pinchou a súa. No. É que non sabía nin calera, porque Ai. non sei se te fixas, pero ti non o estás vendo, a mellor. Pero é que salimos os dous en todos os planos. Tamén é verdad. Tamén é certo. Despois Martín vai facer maxia e no YouTube e no Spotify a xente vai nos ver moi ben colocadiños. Claro. Pero que agora mesmo estamos os dous en todos os planos. Un aplauso para o traballo que fai Martín de edición. Un aplauso. Ai, un perdón, aplauso. foise mamau. Tampouco aquí. Que estábamos dicindo? Dalle as preguntas, hombre. eso. Pilot, usamos pilot. Usa pilot. No, eu uso Straeder, era o que te estaba dicindo. Straeder. Que é iso? Straeder. ¿Dónde está Eder? Nadie sabe onde está Eder. Eso é un nome dun Está señor. Eder. Straeder. A que é moi mítica das reglas e tal. Ni puta idea. Faber-Castell no, a outra. Ni puta idea. Bueno, joder, a que ten bolígrafos azul turquesa, violeta, rosa fucsia... Que non é redondo, que ten como bordes. Ulala, Sí, Lidia Veiga. ai, boa caro. Ulala. Me tamén é certo que eu cuido dos meus bolígrafos. Se alguén veu un estuche vermello que perdín fai 2 semanas, por favor, contactade comigo. Ten dentro a miña vida inteira a nivel de bolígrafo. Mire, vou confesar aquí unha cosa que posiblemente... Hai xente do traballo que ve o podcast. Sí. Vou confesar unha cousa aquí. Que? No meu posto laboral, eu teño un caixón con chave. No caixón con chave, agocho os bolis e pecho. Porque a xente ten unha manía de chegar ao meu escritorio, pousar a man enriba dun boli E que de non é repente- seu e levalo. Moi mal. Moi mal. Moi mal. É meu boli. E En realidad, demais- é do traballo, pero... No, o bolígrafo é barato, o bolígrafo, hostia, se teño No. que andar comprando 20 bolígrafos ao ano, xa te digo, tiño o Ferrari diante da porta da miña O casa. RT o Eder non é barato. Esta Eder non é barato, pero Eder non é barato. Pero sabes que pasa? Que me motiva a escribir e polo No, é tanto, verdad. gracias a eso, traballo máis e polo tanto, a miña adquisición económica é maior e podo permitirme comprar ese tipo de bolígrafos. Valeuche? É un ciclo. É un sin círculo. fin. Es que está todo pensado, tío. Moi ben. Siguiente pregunta. vamos a escoitar a voz de outro meque-meque. A ver. Hola, mequemeques, non son para nada a persoa anterior. Son outra persoa diferente. Eu pregúntome se viñeran os de Sinchan e vos dixeran que xa non podes usar nada de Sinchan. Claro, teríades que cambiar todo, teríades que tirar as galletas e todas esas historias. Así que a miña pregunta é: como chamaríades o podcast se tuverades que cambiar o nome? As galletas aínda están en bo estado para comelas. A mí recórdame outro a semana cando entraches por aquí e me fixeches a de... Hola, Juan Carlos. Esa non. Chupapea, soy el espíritu chupapea. Sí que se parece, a verdad. Parecese moito. Mira, estásme encantando. Non sei que eres, pero caesme de maravilla. E encántame que nas dúas preguntas como que direccionou como para outro lado e de repente faiche unha pregunta que te deixa un pouco que non sabes moi ben que contestar, non? As galletas están caducadas. A gran confirmamos. maioría sí. Eu creo que non hai ninguna que non estea caducada. Creo, Ai,
Hai unhas que quitei e non sei onde puxen. As de Crim Collón, pero as de Crim Collón... As de Crim Collón comida. As de Crim Collón non son de Sinchan, as de Crim Collón Crim Collón. mola mogollón. Na boca. No, pero mira, escoítame. Claro, quen son os de Sinchan? Que dicía se os de Sinchan vos dixeran de quen son? Quen son os de Sinchan? Os de Sinchan... Para decirnos que temos que deixar de utilizar estas caixas. Os de Sinchan poden nos tumbar cousas, pero en 0, eu creo que a solución sería darlle a volta ao nome. Cortar o nome... Meque e darlle a que volta. meque. No, meque para un lado e meque para o outro. En plan? Meque. Yo no consumo nada, ¿sabes? Vale. Nada, fora este chiste malo, Eu creo que poderíamos sería unha movida. Poderíamos poñer exército MKMK. MKMK. Porque aí, e claro, é como a nosa abreviatura MKMK. Todo o mundo xa, se abreviamos nas historias ou así con MKMK, a xente sabe que é MKMK. RBD, MKMK. Estamos a ese nivel. Sí, totalmente. Claro. PP. PP. É todo o mesmo concepto. Totalmente. MKMK. Que lle pasou? Hai un programa dedicado a nomes de meque-meque do programa, nomes alternativos que se barallaron. Fixemos E cando foi eso? Sí, que tiña... Hai unha libreta chea de nomes moi chulos que pensou Eu estaba Xavi. nese programa, joder, creo que estaba nese programa. Sí. Me parece que sí. No segundo da tempada. Recórdame que como que, Sí. que repasastes un pouco como... Eran nomes moi chulos. Pero era todo en relación ao mundo Sinchan. Sí, a verdade Mundo que crayón Sinchan. nos denunciarían igualmente. Sí, non? Claro, porque non hai dereitos. Eu aí. confeso que hubo un momento que o exército meque-meque naciu como un pouco referencia ao exército meque-meque de Sinchan. Sí. E polo que sexa, 2 meses máis tarde estalou unha guerra. Foi unha putada, porque claro, a guerra de Ucraína. Era unha putada porque nos somos o exército meque-meque e todo o mundo estaba en plan, pobres ucraínos que están pasando fatal coa guerra e nos, exército, viva o exército. Xa Así ves. que barallouse a idea de chamarse Universo Meque-Meque. Epa, Ui, perdón. Non descarto nun futuro cambiar o nome, chamarse Universo Meque-Meque. Pero sabes que pasa? Que universo de repente soname como a moi... De todo. Moi pony, todo. Como moi universo. Unicornios, sabes? E de repente exército ten un rollo moi do noso mola, rollo. moi da. Sabes? Como moi molón. Sí. Entonces ao mellor sería como como é en Stranger Things, o reverso meque-meque. Como outro lado. A outra cara da moneda. Universo Meque-Meque tamén queda moi ben para cando se fagan 20 anos do podcast e a TVG nos chame para facer un especial. Xa ves, eso tamén estamos a punto de firmar o contrato co Pilot dentro de pouco. Está Satán. Está. Firmade. Nos quedaremos con vuestros derechos de autor. E non o imos a sacar nunca. Vais a quedar na aplicación da TVG para siempre. Contido en galego que bo. Non vai ver a luz nunca. E por estes motivos nunca estaremos en esa plataforma. Bueno, No. siguiente pregunta. Eu creo que nos escoitan, fora coñas. Algún sí que escoita. Hai xente boa que nos Os que debe se escoitar. preocupan polo contido, sí. Os Sí. que non se preocupan, que son os que poñen contido, Sí. non nos escoitan. Sí. Eu creo que sí. Non me preocuparé. Consulta número 9. Algúnha vez non tedes ganas de gravar? Que vos fai seguir? Pasou a semana pasada. Sí, a resposta é sí, pero cando penso en verlle o jeito a estos dous, e agora a estos tres, A claro, esto. E dixo a esto. a estos tres, de repente a estos dous, se me pasa. É un pouco como cando non... Ai, a ver que referencia poño. Vou poñer así como unha referencia. Unha non referencia, sino como un exemplo, ¿no? Como cando tes un mal día e de repente te tomas o helado. O sea, vas á heladería a comprar un helado e hai ese sabor que fai moito tempo que non probas e é como, buah, como me entra agora este helado. Pois é un pouco ese concepto. Podo non ter ganas de gravar, que de repente cando sona xa como que me poño no lugar, tío. É unha cousa curiosa. É sempre un caramelito, é o meu caramelito da semana, de algún xeito.
A mí tamén me pasa cando soa a melodía. Antes, ao mellor estou me cagando en todo. Ya. Sobre todo agora que temos que estar atento a absolutamente todo, pero é certo que cando empeza... É como Sabes que se que me vai pasa? Que relax. tamén hai unha cousa, podemos dicir a que hora se grava isto, non? Sí. Claro, gravamos isto ás 9:30 da noite. Normalmente empezamos sobre as 9:30 Agora da noite. mesmo son as 10 e que... Son as 10:05, dicir, son As as 10:05. Sí. É dicir, que ao Aquí final pesa o aceptamos. día. Se ao mellor graváramos pola mañá tampouco saliría o que sale agora, No. porque nós traballamos moito desde o cansancio, somos Sí. stanislasquianos. Sí. Eu antes falaba con Martín, son un bicho nocturno. A min a nocturnidade Eres búho. sácame o rollo meque. Mouchiño. O meque tamén naciu de noite. Naceu de noite? As ideas e todo isto son de noite. Sí? Sí, É sí. de onde mellor salen as cousas, teño que Sí. dicir. O logo, as cores, ou a idea de por que existe o podcast é de noite. Xa ves. Claro, por iso saían as cousas chachi guais. Pois non se pode gravar a outra hora que non sexa esta. En Ames Radio tamén era Gravamos tarde tardísimo. que flipas, despois recollelo todo, masas de Dios. Para a pena de Juan e Pobre, Belén, un que os saludo pobres a Juan e Belén desde aquí, por favor. que tiñan que esperar por nós. É verdade. Que puxáronse tristes e alegres á vez cando marchamos. Puxáronse aletristes. Pues estaban aí, ai, estaban como, ai, que ben, mal, que ben. Pero bueno. Moitas grazas. Creo que para mellor para ben. Sí, casi máis. A A ver, que temos unha última ou que? Por exemplo. temos unhas últimas, sí. Vamos con un audio especial. Vale. Cal é o audio especial? Ese era o Audio especial. número 4. É que hai outro que non ten nome, por eso igual era o audio especial. No, este ten audio 4. Boas mequemeques. Estiven pensando se algún día ChatGPT escribise un guión enteiro para un episodio do Mequemeque, notaríase moito ou parecería simplemente unha noite de licor, café e pouca dignidade? E xa que estamos, que pensaría Castelao se soubese que agora hai un robot que fala galego mellor que moita xente da Deputación? Apertas dixitais ou analóxica, segundo proceda. ChatGPT está falando con nós. Ese ChatGPT falando en galego, teño que dicirche unha cousa, pásate por Digo Chueo, Digo chueu. Ten aí un pouco de... Metelle Parece aí un pouco de os repente drivers. rusa, non? Como que ten aí un Sí. rollo aí un pouco raro. É certo, non sei, creo que fala regulinche, é verdad. ChatGPT fala Fala regulinche galego. regulero, regulero. Ainda non lle puxeron a Carmela. Carmela é a voz que está en galego para as inteligencias artificiais. Carmela. Gústame. Gústame. Carmela 1 e Carmela 2. E cal é a diferencia? Un ten o B1 e outro B2. Non me acordo cal era a diferencia. Entre as dúas, non sei se a mellor cambia a entonación ou algo así, ou ten variante Un é máis dialectal. cerrado e outro é máis aberto. Sí. Pero sí, hai opcións. Hostia. Respondendo a ChatGPT. Que preguntou? É que non me acordo. Non me acordo. Digo unha cousa, tiño unha voz tan rara e non estaba... que o tema se facemos- do guión. sí. Non faríamos un guión sacado de ChatGPT. Eso saldría feito un Cristo. Probablemente Sería faríamos nós un guión de moi eso. mal. O sea, moi fatal. Aparte, Nós un programa con guión. É dicir, independentemente de que non faga. ideas. Eso que o a escaleta dos mequemeques son ideas. Claro. Despois queda media escaleta sin facer. Como hoxe. Queda media escaleta sin facer e vai saindo. Tamén eu creo que a nosa forma guai de facer o programa e a nosa esencia facer o programa. A ver, guión sí que hai. Sí, Escaleta hai. eso sí. Pero bueno, chamoume máis a atención a segunda parte da pregunta. Que fala mellor galego as inteligencias. Que algún deputado, non dixo? Sí. Dis, isto é grave. Isto é grave porque esta persona, hai Carmela, e o que ven sendo falar ben o galego, a ver, está ben, porque o estás intentando, a pesar de ser unha máquina. E iso é importantísimo, estar facendo moitísimo máis que moita xente, Estarche dando ánimos a unha máquina por falar ben galego. É Déixame ser tranquilo. Neofalante. No, estou dicindo que dende aquí mando as miñas apertiñas aos neofalantes. Grazas por empezar a falar o galego. E non hai galego que se fale mal a non ser o que non se fale. Taun, partindo de aí, é unha desgracia de Dios que haya xente que fale peor que este robot porque fala mal un pouco para ser un robot. É dicir, Fala regulinche. fala regulinche. Un día podemos falar con ChatGPT porque se poden falar moitísimo. Hai unha opción que é... Furia. Sí, Angry. Sí, creo En que se chama serio? Estás Furia. vacilando? Sí, Angry ChatGPT. Pero é como para vaciar as túas mierdas con ChatGPT. No, vacía ela contigo.
O sea, Sí, a mí estás me dicindo que somos o saco de boxeo de ChatGPT? Sí, ti ao mellor escolles esa opción e lle dis que queixo é o mellor para comer cun viño branco, imagínate. E te vacila en plan, pero a ver, pero ti que te crees? En plan, para comer con un viño blanco, mellor con un amesano, non sei que. E díxame facer preguntas estúpidas dese rollo, vai. Porque como que hai xente que eso lle pon de repente. Ao mellor, E por sí. eso hai esa función. Ao mellor, sí. Como agresivo pasividade. Mirarvos esa cousa. Miradevos eso, Bueno, pa gustos Los cores, colores, es pero non o fagades no voso día a día. Eu que sei. Co mellor Que haya unha opción, comemos. que haya unha opción horny, e xa está. Sí, eu creo que é un pouco deso, é un pouco sado. Xa ves. Boa, outro día... No, estou a abrir un melón gigantesco. Siguiente pregunta. Siguiente pregunta. Es que iba a empezar a falar aquí dunha movida. Buah, que flipas. Que flipas. Veña, última consulta e pechamos. Veña. É que levamos xa pasando... Cantos minutos levamos? Por lo menos 45. No. Mierda! 40. Toma. Bueno. Pois os 5 van nesto, veña. Veña, va. Cos boiños que sodes, que comedes para manter esa enerxía meque-meque? Cousas caducadas? Empezando por aí. Principalmente cousas caducadas. Miguel, tende moito ao kebab? Bueno, minto Sí. ao falafel. Falafel kebab. Ti que Kebab, tendes falafel. moito? Tú estás moi fitness. Ahora xa non tanto. Sí, Estuveches intento. cunha época bastante fitness. Estou, pero... Estou un Costa. Estou ahora un pouco depre de comer. Sabes as persoas que por ansiedade comen? Sí, Son desa xente. xa ves. E ao mellor vexo uns bombóns e os como. Uns collóns, Uns cream collón. uns cream collóns. E digo, uff, Xa. estou estresado, necesito comer. Iso é percal, o de comer por ansiedade, atracos por ansiedade é un percal. E o contrario, igual. Sí, igual. sí, os dúas mal. Pois ánimo, mal. chiqui. Sí. Eu, sinceramente, creo que é a comida das miñas abuelas. Teño a sorte de poder ir comer a casa das miñas abuelas día sí, día no, día sí, día no, día sí, día no. Entonces eu creo que aí a energía pétalle. De repente uns bons mexilos con arroz, un bo caldo, un arroz con polo, de repente, non sei, así, comida potentorra. Da casa, ademais, huevos da casa, navizas da casa, patacas da casa, ovos da casa, o sea, todo da casa, carne da casa, que era máis da casa que agora, porque claro, ahora xa non teñen porco, pero compran o porco e matan. Eu para recomendarlle os meque enerxía, un chute de enerxía aí potente e que estea disponible que sea legal. para todo o público. Ah, vale, sí. Que sea legal. Claro. No, as cereixas que se venden nas estradas. Xa ves. De onde sae esa mafia? Bueno, está carísimo, A cereixa está carísima. Pero aí está baratísima. Outro día no Eroski, Cereixa de vou Jerte. decir a marca porque me parece hasta mal. 8,50 o kilo. De que te vas? Claro, por eso digo, o que están ali nas cunetas. Collede a xente que está na carretera. Pero tamén te digo, esa mafia de onde saiu? Porque esa mafia aparece Sí. nesta época do ano, evidentemente, cando hai a cereixa, e despois o seu tenderete está ali todo o santo ano e ninguén o move nin se reutiliza. Bueno, a ver, eu conozo uns que son máis nómades, Sí, non poñen aí o tenderete que dá aí todo o ano. De todo o ano non, De todo o ano non. Pero teño que dicir, sabes a que me recorda? A cando no Animal Crossing, unha vez ao mes, Si eras unha viciada, non? claro, viña de repente o mago e chantaba como unha caseta donde podías entrar a comprar cousas especiales e tal. Para min, os stands das cereixas así de... De Jerte? Para min Son o do Animal Crossing. Maxia. Efectivamente. O que pasa? Que suelen estar un pouco quentes, pero por mételas na nevera. No, xa están está. riquísimas. Xa están ricas, Quentísimas, Maduran sí, antes sí, tamén, sí, porque sí. como están así un pouquiño ao sol, cómelas un pouco non tan verdochas. A min gustame verdes. A min non. A min que renxan non me gusta Uf, nada. que rico. Que estean ácidas. No, é unha... Que rico. Cal era a pregunta, Carlos? Que comemos para ter esa enerxía meque-meque? Bueno, pasta de dentes caducada. Sí. Eh, galletas caducadas. de vez en cando comemos todo caducado, tío. comemos por ansiedade. E así. Ti no TikTok non lle sale ahora, aparte de anuncios todo o tempo, Sí. porque ahora TikTok son anuncios. Todo. Bueno, Incluso YouTube tamén. No, pero que o contido en sí é Sí. xente facendo anuncios. Claro. Hashtag Publi. Sí, pero todo o tempo. E agora co rollo de podes comprar dentro de TikTok, Xa ves. no carriño de TikTok, a mí non me paran de sair, a mellor porque o algoritmo sabe a miña debilidade, o de
hoy os voy a hacer un tarro de chuches ácidas. Epa. Empezan a facer tarros de lambonadas. No, sabes de que me apetece Qué moitísimo probar? As criogenizadas. Non é. As chuches criogenizadas. Eso é Walt Disney. Eu quero probar deso. Ficerizadas ou algo así. Eso, bueno, que as congelan, unha cousa así, como que de repente lle meten moito frío, fan pa, e son enormes, e cómelas como se fora un cheto. Combinas o outro día. Probaches, e Se que que tal? vas a ver dabachas tamén. Hostia. Teño unha potenciador, o sabor impresionante. Que- Non en todas, pero... Sí, dis. Pero M&M's, mima, flipas. Sí. Gravei un vídeo e todo. Teño Aquí a que xente subilo. toda facendo cousas guais sin mí. Teño que subilo. Non o subín ni sequera. Bueno, o asunto. Graveime comendo. Dicen, ¡no! ¿Cómo está esto? Pero teño que decir que daqui son... Comprade aquí, dadelle like. Hashtag publi. Hashtag publi. Mira, pero teño que decir que aquí somos moi azúcar. Team azúcar, os tres, creo. Menos bueno, no, Miguel non é. nada. Miguel é o mazo estricto Sí, co que sí. come. Sí. É verdad, como que lle gusta moito cuidar o que come. Bah, sin Miguel somos bastante azucareros, non? Martín, podemos te incluir dentro do grupo, tamén non? es. Sí, Sí, non? Super azucarero. Martín, a ver se temos metidos aí uns bubble teas potentes, Que Iso son as cantimploras. no, son esta que está aí abaixo. O que ten as bolitas estas Sí. así, sí. Aprobáchelo? Sí, Está sí, riquísimo. están buenas, son Porque vicio. ti foches a... Bueno, supoño que en todas será. No, eu que ti tomei chegas- en Vigo fai tempo, pero, Pero sabes que podes medir o azucre. Adis. Si dinche, canto azucre queres? Queres moito, queres pouco, queres tal? O Martín non se priva, Eu sempre lle digo, o mínimo que lle podes meter. Mínimo como múltiplo. E aínda así está super doce. Pero este señor Mételle non se saco. priva, non lle días ao micro, Vai, non, vai, non te dalle, defendas. dalle pa dar o micro, Non te dalle, defendas que este señor Alegato. como mínimo 50% azúcar. A ver. Non vai dicir Non- nada. non se vai Oiches, defender, ten o dedo aí posto para poñernos Sí, nerviosas. pero no. É nada. Xa sei o que vai facer. Que vai facer? Que che fixen a ti, gilipollas, non? Dalle, mete yo. Non fixo nada. Non fixo, sempre se pode Mira, para atrás. queda un último audio especial. Que pasou? Baixou o sonido a Carlos dos cascos. Teño un audio especial, pero non sei se publicalo hoxe ou publicalo o último día. Eu creo que o último día. Verdad? Sí, Ten sí, máis sí. sentido. A min cheírame que sí. É que publicalo hoxe, quedando 2 programas máis. Levando 45 minutos de programa. Eu creo que xa E oriña que vai a aguantar dormir, facer a vosa vida. outra chapa máis. Sí, eu creo que é mellor pechar. Vale, pois pechamos o programa. Esperamos xa está. que resolveramos todas as vosas dúbidas. Seguramente maneira vai haber máis mazo- consultorios. E para a semana que ven hai outro consultorio. Isto está confirmado. Pero consultorio do amor. Hai Isto sí que nos vai a gustar máis. Imos facer Teño uns que dicir. first dates. O caso é, a miña idea, pero o Seguro. maldito técnico do wifi fastidioume, era poder facelo aí chamando a peñita, sabes? Ya ves. Pero non vai poder ser por problemas técnicos. Bueno, pero non pasa nada, vamos a mañar igualmente. Vos enviade audios, enviade Ou peticións mensajes. de podo facer unha plantilla test e que a xente a cubra ou algo. Eso xa me parece moi pro de Dios, A ver, pola nosa parte, Buscando amor. Eso é. Mandarlle a cousa buscando amor. vos mandades aí sugerencia, non? Tipo, que tipo de persona vos apetece ter na vosa vida. E nós intentamos atoparvos esa persona. De entre a xente que mande podemos atopar xente. Claro, facer match meque. Eu non me acordo como era, como estará ahora, pero eu nos meus tempos, cando usaba Tinder, Sí. non sei, evolucionaron a barbaridade, porque che podías meter gustos de todo tipo, Claro. incluso movidas rarísimas a ver se coincidías con outra xente. Dicídenos claro, molaba que nos dixérades aquelas cousas codiades, tipo, non me gusta estar con alguén que cheire moitos pés. Entonces aí xa temos donde tachar, non? Xa Por temos eso estaría guai facer algo de así como un test ou algo. Claro, pois tamén tes razón. Para Pero, ver, hostia, eso é unha movida. É unha movida, pero a mellor justa vos aí. Eu creo que sí. Mira, acórdome, na pandemia, cando facía directos, había algúns directos especiais que facía que eran un pouco de buscar o amor. Carallo, estes petábanse. Sí, o que? A xente entraban en directo a falar, Ao menos. Entraban en directo para outras cousas non entraban, pero... Cando hai fame. Pois sí, pois iso, que esperamos, farei a ver se manco.
Esta semana é moi potente tamén. Un mini cuestionario. Un Google Forms. Claro. Así te preguntas e que a xente as conteste e a ver que sai do amor. Claro, tamén podedes estar buscando unha amiga, un amigo, Claro, de repente. para ir tomar un bubble tea, un xeado. Claro, unha mascota. Vamos aí ao refugio de Cambados. Sí. Non hai mellor amigo con animal tamén. Sí. Bueno, depende pa qué, Sí. pero... Pero sí, a ver se a xente se anima desta vez e podemos recibir moitas peticións de amor. Eso é. Pois nada, 1 millón Lidia Veiga. A ti. 1 millón Martín por estar aquí. Por aguantarnos. Que che fixen ao colipolla? Foi ben metida, estuvo ben metida. E 1 millón a todas e a todos vos, pues, bueno, aguantarnos unha semana máis. Esperamos que resolveramos todas as vosas consultas e vai haber máis consultorios. Así que nada, esperamos vos no programa do amor. Así que nada. Cupido se espera. Sí, de moi felices.